O obxectivo de Paola e o pincel de Andrés, dous colombianos afincados na Pobra, está detrás de Retratos na Memoria, un proxecto artístico que busca plasmar a experiencia de vida dos usuarios do Centro de Día da Pobra. Decidimos levar adiante esta actividade cando coñecimos xa a día de hoxe a dous pobrenses nados en Colombia, a Paola e a Andrés, cando veñen a falar con nós e di que el pois que pinta, que fai retratos e a partir de aí é cando pois empezamos a elaborar o programa Retratos na Memoria, porque nos parecía unha actividade, como saben dixeron, que reflexa a través das faccións da imaxe dunha persona pois a súa propia historia de vida, non? Unha vez que este proxecto se expuxo no Centro de Día, a verdade é que tivo moi boa acollida tanto polas persoas usuarias como tamén pois polos familiares que os acompañan. E o que queremos plasmar a través de Retratos na Memoria é dar vida, é dar visibilidade ás persoas usuarias que cada día pois acuden ao Centro de Día. Hoxe presentabas un adianto da exposición que verá a luz ao completo en novembro, cando se poderá visitar na Casa da Cultura Raquel Fernández Soler. Inmerso no proceso de creación dos 18 retratos, o seu autor nos relataba o proceso creativo no que inviste horas e horas de traballo para conseguir o mellor resultado. Estoy pintando las 18 horas a la vez, entonces hoy estamos mostrando como el proceso en el que van. Son alrededor de 5 o 6 sesiones por cada una de las pinturas, entonces toma un tiempo largo llevarlas a cabo, cada una de las pinturas. En vista deste adianto, o resultado está a ser do máis positivo, especialmente para os usuarios do Centro de Día, que están a gozar da experiencia de converterse en modelos artísticos. Pues para min foi unha experiencia moi boa. Estou moi contenta, salín bastante ben, un pouco seria, pero é unha boa experiencia.